As festas antes había un pouco de todo na miña época, non? Había as festas de barrio, as festas de pueblo, os guateques, e logo estaban as discotecas, e cada unha tiña o seu ambiente completamente diferente, non? Entonces, por exemplo, aquí en Lugo estaban como festas de barrio, as que máis disfrutábamos eran as da Milagrosa e as de San Francisco Javier, non? E eran festas que se disfrutaban moito en grupo grande, pois bailando, falando, facendo trastadas, todas as que se podían, non? Era moi divertido, era francamente divertido. Despois as festas de pueblo eran un pouco máis repousadas e contidas, non? Era máis unha cuestión máis social, non? A xente non andaba tan solta, non? Sin embargo, nas de Lugo, sí. Pois estaban os guateques, non? E os guateques xa era pero que era ligoteo, se pode ser, e ben, pasábase moi ben tamén, e sobre todo escoitábamos música moderna, que era, bueno, xa na radio e todo eso, pero a música dos guateques era xa moi ben escollida, non? Pola xente que iba a asistir, normalmente sempre había un par de personas que tiñan un certo conocimiento de como era aquilo dos 40 principales, non? E, bueno, logo estaban as discotecas, que a mí nunca me gustaron moito, pero aí estaba, non? De vez en cando, pois, despois dunha festa ou de outra festa distinta, de cumpleanos ou calquer cosa, a veces, pois, a pandilla e a xente que eu máis ou menos me movía podíamos ir a unha discoteca, pero non era unha das cuestións que máis a nós, non? A xente sí, acudía ás discotecas e era moi divertido tamén.